Con esta paixón afrontan cada día de entrenamento as xogadoras do Muralla Rugby Club de Lugo. 25 rapazas que practican desde comezos de tempada un deporte tradicionalmente masculino o que se senten enganchadas, o rugby. Eh, non é forza bruta, sino que, de hecho, o noso equipo en sí non no, no somos gente moi grande, por así decirlo, sino gente que corre, gente que é máis ágil. Eh, tamén é un deporte de técnica, de, de pensar. Non só é a forza. Como pode parecer. As ventaxas de xogar o rugby van máis a lodo o estado físico xeral e da axilidade mental que proporciona o enfrentamento. Aseguran que o máis importante son os sentimentos de lealdade, unión, humildade e compañeirismo que forxan o carácter dos xogadores de rugby, sexan homens ou mulleres, ainda que con alguna que outra diferencia. Quizás ellas cogen la técnica moito máis rápido, tienen menos miedo a entrar ao contacto, pero sí que el contacto pues, bueno, es menos duro. Eh... Ellas son muy competidoras con los rivales y eh, quizás son menos agresivas también. Entre ellas ayudan más. Estas rapazas toman a cousa en serio. As exixencias de cara á próxima tempada pasan incluso do plano deportivo. No teníamos dinero para hacernos la ficha y entonces pues decidimos entre todas y un poco el club. Eh, hacer un calendario femenino, a ver si llamaba la atención y tal, y, y venderlo por ahí a nuestras familias, amigos, bares, vamos cualquier... muchos de los bares del Búho... tienen el calendario ya. Y eh, poco a poco, pues así reunir el dinero para el año que viene tener las fichas. e pode jugar en condiciones. O principal objetivo do Muralla Rugby Club é conseguir que haxa unha continuación na estructura do equipo femenino como xa houve nos anos 90 co Xabarín ou co Eubita. Mentre tanto, as rapazas continuarán preparándose e xogando amigables cara a vindeira tempada.